Saúdos, benvidos. Chega unha nova edición da Gala contra o Cancro, que nós temos o seu organizador, a David Rodríguez. Benvido, David. Moitas grazas. Está chamando aí xa as portas, que día? O 29, non? O 29, o sábado que ven. Falamos un pouco, contame, vamos a falar de cartel, claro, non quero copalo todo co cabeza de cartel, pero é inevitable empezar xa por aí. Andrés Suárez. Andrés Suárez. Case nada. Esta gala é unha gala super especial, ademais de que é a 10ª edición. Vamos xa 10 galas, este ano, pois eso, ademais do gran cartel que temos, xa tamén faime especial ilusión por Andrés Suárez, porque xa é unha aposta persoal, e para min dos mellores cantautores que hai a nivel nacional, é un dos meus favoritos, e enorgulléceme moito que poida estar con nós o 29. Ademais, está de xira fora, ten unha axenda ocupadísima. Como conseguistes? Con moito traballo e con moito esforzo que levamos en todas estas, nas 9 edicións anteriores, promocionándonos ben e bueno, a verdade é que tanto Andrés Suárez como todos os artistas que estiveron e que van a estar nas seguintes desinteresadamente sempre apostan por vir a estas galas para seguir colaborando. Falamos dunha gala que, eu falaba de Andrés Suárez, o máis importante da gala, indudablemente, é que todo o que se recauda vai destinado á Asociación Española de Loita contra o Cancro, non? A verdade é que en todos nestes 10 anos, nestas 10 edicións que levamos, a Asociación contra o Cancro fai moi boa labor na cidade de Ourense e por aí, axudando a todas as familias que, por desgraza, que sufren a enfermidade, moitas veces non teñen os recursos suficientes para poder levar o día a día, e a asociación fai unha gran labor con eles, entonces, pois, máis que encantado de recaudar diñeiro para eles. Recordamos, no auditorio, ás 8:30 da tarde, o custe da entrada calé e vai destinado íntegramente. Sí, todo para a Asociación contra o Cancro, son 10 euros. Este ano temos como novidade venta en ataquilla.com, porque creemos que é máis para darlle facilidades á xente, non ter que desplazarse a mercar a entrada nun sitio físico, pois xa directamente comprala por internet en Ataquilla. E volvemos por fin ao horario que sempre tivemos, sábado á noite no auditorio. Hai que dicir que en anos anteriores enchíase o auditorio. Sí, prácticamente todos os anos estaba prácticamente cheo. Este ano subimos un poquinho o prezo xa polos artistas e para poder cada ano, despois de todo o esforzo, recaudar algo máis. E aí estamos, queremos animar a xente a participar para seguir recaudando. As presentadoras, vamos a facer un percorrido polo programa, as presentadoras. As presentadoras eran Fátima Pego e Lucía Rodríguez, dúas grandísimas comunicadoras galegas. Depois abrirá a gala a Real Banda da Diputación de Ourense. Temos a gran humorista Marta Doviro tamén, que é galega tamén. Un grupo de danza Danzari, que é Danzas do Mundo. Castro Floxo, que estuvo na primeira gala, é unha aposta tamén persoal, que é un grupo de danza tradicional que me gusta moito. E depois, como sempre, nos gusta darlle oportunidade a xente tamén de Ourense, temos a Daniela González, que é unha nena de 8 anos, que estuvo participando na Voz Kids, e estará con nós, e ademais de Andrés Suárez, como ben dixemos, como cabeza de cartel. O que os xunta a todos é esa solidaridade, ese facer algo de xeito totalmente desinteresado, non? Que se suman a un proxecto que nacía hai máis de 10 anos, porque falamos da 10ª edición, pero houbo que parar na pandemia. Na pandemia vimos obrigados a parar un par de anos, un ano pola pandemia, o seguinte ano non nos garantizaban, no auditorio non se podía meter moita xente, e entonces para non ter problemas decidimos parar e retomamos, e aquí estamos outra vez e seguiremos. Como nace esta idea, na que tú estás desde o principio? Sí. Pois esta idea naceu falando ali no pueblo, coa Asociación As Canellas, de que sempre nos gustou organizar actividades, fixemos moitas actividades ali no pobo, e por organizar algo para poder axudar, como por desgraza todo o mundo ten algún amigo, familiar que sufriu a enfermidade ou a sufre, pois decidimos lanzarnos con isto, e aquí estamos. Fálame do equipo, porque falas en plural, quero saber cuántos sodes nese equipo, que hai moito traballo detrás. Sí, ahora mesmo somos 4. Está Andrés, José, 5, perdón. Andrés, José, Olga, Sara,
eu, bueno, Estela tamén, e moita xente que... Ao final hai moita xente por detrás, pero bueno, no que é organización estamos tres. E ano tras ano seguimos crecendo, queremos seguir crecendo. Comezastes crecendo. moi noviños e ides medrando coa idea. Sí, eu empecé con apenas 18 anos con isto. Bueno, eu recórdome a primeira rolda de prensa de presentación desto, que foi o que nos chamou a atención, non? Ese grado de implicación por parte da mocidade a que sempre estamos criticando, pero que unha vez máis nos demostra que si ten iniciativas e iniciativas moi loables como esta. Sí, e depois tamén que sempre comentamos que Ourense é unha cidade moi solidaria e é unha cidade moi cultural. E a través destes actos sí que se demostra que a xente ao final que sí que quere cultura en Ourense e tamén hai que promocionar eso, ademais de solidaridade e cultura. Efectivamente, xa non teño que facelo, o chamamento xa o fas ti, ese tirón de orellas tamén vai por aí. David, como vos organizades para chegar o día 29 e ter este cartelazo? O sea, cando empezades a traballar? Eu creo que o día 30 xa vos poñedes. Sí, o día 30 xa... De feito xa me puxen. Ibache decir, de feito, antes de empezar esta entrevista xa se reía porque me decía que xa había algo argallado para o ano que ven, porque ides deixar o listón moi alto. Sí, porque o problema destes artistas moitas veces que todo o mundo está, como decíamos antes, están dispostos a colaborar, o problema son as datas. É que artistas de nivel Andrés Suárez están por giras por Latinoamérica, aproveitan o inverno para marchar fora. Entonces, claro, hai que cerrar xa a veces dun ano para outro. Vale, non che vou a pedir que me adiantes nada do ano que ven, que non mo vas a decir, pero a idea é que esta gala cumpla moitos máis. Sí, sí, de feito xa sí que se pode decir que xa estamos traballando na 11ª gala contra o cancro. Vedes que contades co apoio que cando chamades as portas, ademais dos artistas, responde o resto? Sí, a verdade é que sí, as empresas colaboradoras, as institucións, a verdade é que colaboran sin dudalo, sabes, sempre... Estou moi contento con toda a verdade. Decías antes que, decía Cheu que o auditorio se enche e ti fas alusión a que Ourense é unha cidade moi solidaria, non? Entonces queremos que este ano que o siga demostrando, que merquen a entrada en encher o auditorio de solidaridade. Porque non sei se levades as contas de canto se pode ter recaudado neste tempo. Nas 9 edicións anteriores, cerca de 50.000 euros entre as 9 edicións. E dilo así, sabes, con esa cara como de pena, 50.000 euros son moitos cuartos para unha iniciativa deste tipo, que van destinados íntegramente a un fin. É que iso é importante, ao final o diñeiro é unha cifra, non é por afán de nada, pero a verdade é que a asociación fai unha labor impresionante con isto. Sirvelles para poder manter moitos dos programas que teñen en marcha. Sí, é o máis importante eso que comentaba antes, axudar as familias que non teñen recursos para poder vivir. Pois David, un placer como sempre sentarme contigo cada ano. Recordamos, día 29 de novembro, ás 8:30, abren as portas ás 8 no Auditorio Municipal de Ourense. Perfecto. E xa están á venta, xa se poden ir comprando. Sí. Vale. Un placer. Gracias. Graciñas. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí.